A mostra de teatro infantil de Ribeira levará o nome de Daniel Gómez Ramil. O impulsor de arte dramática no municipio recibiu unha homenaxe sorpresa no Salón de Plenos do Consistorio. O Salón de Plenos do Concello de Ribeira colleu unha sentida homenaxe a Daniel Gómez Ramil, unha das figuras máis representativas do teatro da zona. O que ia ser unha recepción ao Grupo Municipal de Teatro de Ribeira foi unha homenaxe sorpresa a Gómez Ramil, Así, o alcalde de Ribeira anunciou que a mostra de teatro infantil levará a partir de agora o nome de Daniel Gómez Ramil. Extraordinario é que nun pueblo que carecía pois de moitas iniciativas culturais tuveras na túa estancia no grupo escolar, na cual coincidimos en múltiples ocasións, pois xa fundar aquel grupo de teatro. E que cando o Concello pois inuncia a súa actividade teatral, pois sabes a veces o difícil que é dar o paso e que moita xente pois anime. Ti non só te animaste desde o primer momento, sino que creo que foste unha peza destacada durante todos estes anos. Home, a min vema a cabeza pois a barca do pescador ou a malquerida, obras que representaste desde onde tuveste un peso específico, pero sobre todo eu creo que o extraordinario é que en todo o que se fai se poña pasión. E ti puxeste pasión, e, polo tanto, todos los que aquí estamos e que si sí sabíamos ao que realmente estábamos, queremos decirte que a partir de agora a mostra de teatro infantil de Ribeira vai a levar o teu nome. Creo que é o mínimo que A Concelleira e Cultura María San Pedro destacou a importancia dun personaxe ilustre como Ramil, co fin de impulsar a cultura no Concello de Ribeira. Pero hoxe o esforzo, o traballo, o agradecemento vai especialmente, eu creo que falo, en nome do grupo de teatro, en nome de todos os meus compañeiros de corporación que, dende logo, pois non duvidaron ningún solo segundo en, en apoyar pois esta iniciativa que nos presentaban esos compañeiros, esos amigos, esa familia que tes no auditorio todas as semanas. Eh, eu creo que hoxe é un día no que se fai justiza, un día de merecemento para unha persona como a ti que sempre estuve tan involucrado ca vida social, ca vida teatral, co que é o grupo de teatro. Eu, como membro que fun dese grupo de teatro, sempre che recordo por ali colaborando entre bambalinas, por diante, por detrás, e polo tanto para min tamén é un día emotivo como é para, para o resto dos que, dos, de, dos que aquí hoxe che queremos acompañar así que parabéns será unha mostra infantil estupenda que poida levar o teu nome e, e será estupendo pois celebrar xa en canto poidamos esa primeira edición da mostra de teatro infantil Daniel Gómez Ramil En representación do Grupo Municipal, segundo Durán, foi que antivo unhas palabras de agradecemento para Daniel Gómez e os seus méritos. Si todo el mundo tuviera la mitad de ilusión, la mitad de, tra de trabajo, de, de, de esfuerzo que siempre se pone en estas historias, y tú lo sabes bien, Dani, si la gente compartiera la mitad de lo que tú vives hacia el teatro, el mundo sería mucho mejor. Estoy, con estoy completamente convencido. Y buena prueba de ello... Por eso, eh, eh, luego tu, os voy a contar un poco cómo fue la elección de, de esta petición. Pero antes, eh, permíteme solamente decirte que en la buena, una buena muestra de ello es eh, el impulso que tú siempre diste a todos los grupos de teatro que tú dirigiste, con las obras que tú escribiste y en las cuales plasmaste los valores más importantes que se pueden... plasmar e dirigir hacia todos los alumnos que estaban contigo que hoy serán hombres e aí mujeres e todos os todos e seguramente sabrán tamén inculcar los mesmos valores que tú. Finalmente, logo de que o alcalde fichese unha entrega da placa conmemorativa da decisión da corporación e un ramo de flores á súa dona Manuela, o propio menaxeado tomou a palabra visiblemente emocionado non me, supoño que non me merecía tanto que non... Os meus méritos creo que non son para para tanto. Participei no que me gustaba, no que puiden, no que vin que era factible. Eh, e nada, espero que todo o mundo teña pasado ben coa miña presencia, ou polo menos que non teña desagradado a ninguén. <laughs> e eh, eh non sei moito máis que dicir, que me gusta o teatro, sempre me gustou, e eh, estou moi contento de que as cousas vaian moi ben, e que o gallá sigan indo ben para o grupo, para a Ribeira, para... Para todos. Eu non... non sei moito máis que... Que viva o teatro! Foi un acto auténticamente emotivo, no que o avance protocolario se rompeu en multitude de ocasións polos aplausos dos ali presentes. Amigos, familiares, membros do grupo teatral, persoal do Departamento de Cultura... E representantes de todos os grupos políticos con representación no Concello quixeron homenaxear a Daniel Gómez Ramil.